Pablo Moral e Isabel Falque, os pobrenses máis lectores da Biblioteca Municipal, recibiron un lote de libros como agasallo despois de ser os veciños que máis exemplares leron no último ano. O mundo literario está cheo de opcións para os amantes da lectura e hai dous veciños da Pobra do Caramiñal que teñen lido gran parte do catálogo da Biblioteca Municipal pobrense. Este venres, Pablo Moral e Isabel Falque recibiron agasallos e diplomas que os acreditan como os lectores máis ávidos das seccións infantil e adulto da Victoriano García Martí neste último ano. Estamos celebrando o Día das Bibliotecas e, bueno, é o segundo ano que entregamos o premio ao millor ou a millor lectora adulta e ao millor lector infantil. A verdade que, bueno, estamos encantados, ademais de que isto de conmemorar o Día das Bibliotecas desta maneira. En esta ocasión foron Pablo e Isabel as persoas que máis libros leron neste último ano, amosando tamén neste tempo a súa paixón e interese por seguir descubrindo novas historias. Os premiados deste ano foron Isabel Falque, que leu 127 libros, e Pablo Morao, que leu 63 libros. A verdade é que, bueno, estamos orgullosos de ter estes grandes lectores aquí na Pobra do Caramiñal e, sobre todo, tamén estamos orgullosos de ter a nosa biblioteca, non? Algo que desde o Concello pois procuramos mimar, porque sabemos que é un instrumento básico pois para que os rapaces se desarrollen e bueno, que a xente realmente pois se entreteña e poda disfrutar da lectura, que é unha das grandes cousas e das grandes ilusións que tamén ten moita xente. Os lectores máis fiéis da Biblioteca Municipal pobrense recibiron un diploma e un agasallo que consistía nunha colección de libros novos e de recente publicación das mans do alcalde e da concelleira de Cultura, Patricia Lojo. Os dous incentivaron o cultivo da lectura, xa que permite descubrir novos mundos e vivir moitas aventuras a través das súas historias.